Ola, soy Ana Amelia e vou facer o coche a propulsión feito con materiales reciclados. Os materiales que vamos a utilizar son unhas tixeiras, un coitelo, tapones, cinta adhesiva, paxitas, un globo, silicona, unha botella e palillos. Se non tendes silicona, podedes utilizar cinta adhesiva. O primer paso que vamos a facer é coller a botella e facerle un corte rectangular na parte do medio. Se sodes menores de edad, tenedes que pedirle ayuda a un adulto. E os teñe que quedar así. A min se me olvidou decir que tamén había que facer un buraco na parte de abaixo. O segundo paso é coller 3 ou 4 paxitas e unilas con un poquito de cinta adhesiva. E os teñe que quedar así. Coller un globo e meterlo por a parte donde se dobla as paxitas e pegarlo con silicona. E os teñe que quedar así. O tercer paso é facerles unos agujeros no medio de cada tapa. Para eso pedímoslle ayuda a un adulto. Os teñe que quedar así. O seguinte paso é coller dúas paxitas e con unha medirle a longitude da parte de abaixo da botella e pegarla. Teñe que quedar así. O seguinte paso é coller un palito e unha tapa. E o palito introducirlo por la tapa. E pegalo. E cando o peguemos, cortar os sobrantes. Os teñe que quedar así. Agora temos que coller as pajitas e o globo de onte, e introducilo por a parte de abaixo. E pegarlo con silicona. E así os teñen que quedar. Agora hai que facer a proba. E agora hai que soltar. Como vedes, a proba xa está feita. Espero que a vosotros os haya salido.